practico varios deportes e o tenis me fai feliz. Gústame porque parece un deporte moi bonito de ver e de xogar tamén, claro. O que máis me diverte é vir cos meus amigos e logo a liga, intentar engañar sempre. A compañía, a xente que hai que eu paso moi ben con ela. O maior reto sería darlle ben e apuntar. O que máis me custa, sen duda, é o saque, porque por temas de agarrarme a raqueta non o dou sacado ben, pero bueno, xa mellorará. O que máis me custa é non darlle moi forte a pelota que saia para fora. O meu golpe diría que ao revés. Dereita, ao revés non me gusta. O consello que lle daría é que se quere empezar, pois que se pasa moi ben, que se anote e que vai disfrutalo moito. Eu diría que viñera porque se pasa moi ben, a xente é moi boa, é moi simpática. Pois eu recomendaría as escolas de Salceda porque o entrenador é moi bo e nos divertimos moitos todos, somos como unha familia.